O obxectivo da visita do presidente provincial a Utes era coñecer dúas actuacións acometidas en pleno casco da Serra con cargo ao Plan Único da Deputación. Unha delas, xa rematada, a humanización da Rúa da Capela, que supuxo un importante pulo para unha das principais arterias comerciais da vila. Esta forma de traballar, o do Plan Único, nos parece satisfactoria na medida en que lle deixa un marxe moi importante de autonomía aos propios concellos, e iso permitiu realizar actuacións, e permite realizar actuacións todos os anos en distintos lugares do Concello e tamén levar a cabo, neste caso, actuacións ambiciosas dentro do proxecto de humanización que temos para a vila da Serra de Outes. A que acabamos de ver na Rúa da Capela, unha humanización importante no que é unha das vías das rúas máis comerciais do noso Concello. A continuación desplazáronse ata as obras da Avenida de San Campio, que por fin se atopan en fase de execución tras un longo parón non exento de trabas que supuxo un importante retraso no reinicio dos traballos. O reinicio dos traballos da renovación dunha das vías principais de Outes, aquí no nudo gordiano a circulación de Outes, e, bueno, sobre todo vimos a comprometernos con que non volva a ocorrer, a pedir perdón aos veciños e veciñas de Outes e explicarlles que a parte difícil que a que fai a Diputación de obter recursos económicos para garantir unha mellora tan importante como esta nesta rúa, despois se ve truncada pois porque as empresas ás veces non cumplen as súas obligacións e, polo tanto, nos vemos na obriga de expulsalas da obra e ás veces nos vemos na obriga de que, ao final, señan os veciños e veciñas as que teñan que sufrir un retraso que foi demasiado prolongado, non? Ao final, o que acaba ben, remata ben, e, polo tanto, esperamos que se disfrute enormemente desta obra que é unha mostra de compromiso da Deputación. A actuación, que suporá unha importante mellora das comunicacións no Concello, estará rematada nun prazo de 6 meses.